Para o día de hoxe quería falar sobre a lingua e o galego. É dicir, que é a lingua, que entendemos nós por lingua e que é o galego. Ben, con lingua podemos dicir simplemente unha pequena definición que non sexa así como moi científica. É dicir, a lingua é como aqueles sons que producimos nós ao falar e que unidos por unhas regras conforman o que é a nosa lingua, estas regras que se chaman gramática, conforman o que é a nosa lingua e permítenos que nos comuniquemos con outra persoa que coñeza tamén o galego. O que acontece é que, aparte disto, co que comunicamos unha lingua non é só isto, é tamén un sentimento, unha forma de entender o mundo, unha forma de transmitir o que nos pensamos, os nosos costumes, a nosa cultura, é unha forma de sentir. Entón, no caso do galego, nós pois falamos das nosas toxeiras, falamos dos nosos soutos, aconsellamos aos nosos amigos que non boten o carro diante dos bois, aconsellámolos, outra forma de dicir o mesmo, que non conten os porcos na barrija da porca, preocupámonos de que os cativos non collan os aires dos mortos, os aires que non nos deixan medrar, preocupámonos daquele neno que sae pola porta correndo para o colexio e non lavas paraguas, mira que vai chover. Toda esta forma é unha forma que nos temos de transmitir e de entender o noso mundo. Non vou dicir últimamente, porque en realidad é algo que xa ven de vello, pero adoitamos escoitar moito aquilo de quen é máis galego? O que fala galego, o que vive en Galicia ou o que naceu en Galicia? A mí gustaríame dicir, responder co máis lógico, que é que máis galego é aquel que naceu en Galicia, que vive en Galicia e que fala galego. Agora, se me fan escoller, pois non tería a máis mínima dúbida de que máis galego é o que fala galego. E por que? Ben, pois se pensamos un pouquiño, é bastante doado. Podemos pensar, por exemplo, naqueles imigrantes que foron a Suiza, Alemanha, Venezuela, a 20.000 sitios. Cando están fora da terra, normalmente xúntanse sempre con outro grupo de galegos. E cando están con estas persoas, falan en galego. E todos adoitan dicir que falar en galego con esta xente fai nos sentir como se estivesen outra vez na casa, estar cos seus, estar na terra. Logo, por outro lado, podemos pensar tamén que fan os humoristas cando intentan imitarnos, cando nos queren copiar. Poden vestirse con unha indumentaria típica do norte, ben con un típico tradicional traxe galego que se pode confundir, se non somos moi espilidos, pois co asturiano ou con calquera outro desta zona do norte de España, pero cando queren identificar que somos exactamente galegos, que están imitando en concreto a un galego, copian o acento, a forma de falar. E é entón onde non hai dúbida ninguna de que nos están imitando a nós. Entón, o único símbolo que non ten dúbida de quen imita é a lingua. Entón, polo tanto, a lingua é o máis importante. É o que nos define como identidade fronte a outros povos. Unha vez aclarado todo isto, a mí gustaríame falar un poquinho do galego en sí. Cando falamos do galego, a que nos referimos? Se falar do galego normativo por un lado, do galego dialectar por outro, do castrapo. Entón, que é todo isto? Ben, vayamos por un lado ao galego normativo. No caso do galego normativo, pois é unha variedade creada, e recalco isto de creada porque é así, non quere dicir inventada, non é o mesmo, unha variedade creada pois, por uns expertos que son filólogos e lingüistas, neste caso do Instituto da Lingua Galega, mas da Real Academia Galega, que pois decidiron, de entre todo o que hai en Galicia, de entre todo o que se fala, escoller o que forma parte da norma e o que non. Igual que un cociñeiro, pois colle aqueles mellores ovos, aquela fariña máis pura ou aquele azucre e fai un bolo, e fai unha torta da que todos gozamos, non? Pois deste mesmo xeito é o que fan
os expertos. E acontece exactamente o mesmo no castelán, só que coa Real Academia Española, en o inglés, en o italiano, en moitas outras linguas que teñen esta variedade estándar. Agora, para que serve esta variedade estándar? Pois esencialmente para dúas cousas. Unha, para comunicarnos naqueles actos máis estándares, máis cultos, dun rexistro máis elevado. Por exemplo, un político dando un mitin. Por exemplo, unha conferencia. E outra cousa para que serve é para escribir. Necesitamos unha norma coa que poidamos transmitir, que sexa que dure durante un tempo, para que outras persoas que son allías e que non coñecen o galego saibamos dicir isto escríbese desta maneira. E ademais sexa común a todo o territorio galego neste caso. Non pode variar tan axiña como varían pequenas cousiñas da lingua oral. Ten que permanecer un pouquiño. Agora, é a normativa do galego o galego en sí? Non. O galego é un pouquiño, todo o que se fala en cada parte do territorio de Galicia. Tamén se oi moito, quería matizar porque isto é moi importante, oíse moito aquilo de que referente á normativa galega, sempre están a cambiar, estes do galego cambian constantemente, antes dicías así, agora dixe asá, antes isto valía, agora xa non vale, isto é constante, e oíse moitísimo. Eu quería romper unha pequena lanza a favor deles. E a cuestión é a seguinte. Pensemos nas normas ortográficas, estas que vedes aquí, esta é a última actualización do 2003, pero pensemos na primeira que publicou a Real Academia Galega. Foi en 1982. As primeiras normas ortográficas publicadas polo español foron en 1741. Isto é, hai case 300 anos. No caso do galego son 30. Entón, nós non podemos pretender que os nosos académicos fagan en 30 anos o que outros fixeron en case 300 anos. Temos deixarlle un pouquichiño de tempo para que traballan, que as cousas ben feitas, pois necesitan o seu tempo.